Volviches a Galicia despois dun tempo fora e tes ganas de emprender? Pois teño boas novas para ti. A Xunta ten un programa de axudas co que podes recibir ata 10.000 euros para poñer en marcha o teu propio negocio. Podes facer a túa solicitude en emigración.xunta.gal antes do 30 de setembro de 2024. E se queres saber máis, visita a túa oficina de retorno ou a nova oficina móvil que percorre toda Galicia. Ola, que tal? Benvidas e benvidos un día máis a este curso de Lingua e Cultura Galega. Hoxe estamos xa na sesión 17 e, aínda que hoxe nos temos algunhas sorpresas pensadas para vos, antes, como sempre, lembrovos que tedes o material descargable desta sesión na páxina de Aula Galicia Aberta no curso do ano 2024. Nesta ocasión, o que traemos é un tema que xa saiu aquí en varias ocasións, que é a acentuación diacrítica. Como sabemos, como sei e son consciente de que vos causa ás veces certas dores de cabeza, deixámosvos un cadriño explicando non só a utilización do til diacrítico, senón a súa necesidade e por que está incorporado na lingua galega. Para resumir, o til diacrítico ou acentuación diacrítica emprégase para distinguir, como xa vos teño dito, palabras que se escriben igual, é dicir que son homógrafas, pero que na vogal tónica, teñen diferente grao de apertura. Lembrádevos nesta ocasión deste triángulo das vogais do que falamos xa hai algunhas sesións. Neste caso, se o contexto nos axuda a distinguir as palabras, se o contexto non nos axuda, a distinguir estas palabras, poñemos un acento, poñemos un til, un acento diacrítico. E sempre a que ten a vogal tónica é a que leva este acento. Neste cadro que vos deixamos aquí no material descargable tedes varias palabras, alrededor de 12, 13, que se escriben ou que se escriben máis ou menos igual, que se pronuncian de forma diferente según esta apertura das vogais e que podedes consultaras tamén nos recursos lexicográficos dos que xa falamos ao longo deste curso. Non só isto, senón que no material descargable desta lección tedes outro cadro que tamén pensamos que vos vai ser de moitísima utilidade, que son os numerais ordinais. Lembradevos que tamén falamos nalgunha sesión anterior de como ordenar o discurso e de como ir introducindo estas palabras e este vocabulario que vos vai dar máis riqueza léxica e, polo tanto, vai vos dar máis recursos á hora de expresarvos en galego. En este caso, o que tedes aquí son 3 columnas onde se introducen esta primeira aproximación, se queredes, os numerais ordinais. Seguro que os primeiros xa os coñecedes, primeiro, segundo, terceiro e demais, pero cando se empezan a complicar, por exemplo, cando falamos de trixésimo ou trixésima ou cuadraxésima, hoxe non estou eu moi fina no que a fonética se refire, pois igual resulta máis complicado. Con todo, e como sempre, tedes aí exemplos de utilización e, se aínda así tedes dúbidas, que pode ser, podedes consultalo a través do chat ou podémolo falar na vindeira sesión. Tamén no material descargable tedes na sección dos enlaces, na sesión das ligazóns de interese, tedes varias das que falaremos ao longo deste curso, algunhas seguro que ao mellor xa as coñecedes e que vos van axudar non só a seguir incorporando novos coñecementos neste curso de lingua galega, senón tamén que vos van dar información sobre a literatura galega, que é precisamente do tema do que imos falar hoxe. Xa sabedes que estamos moi preto do Día das Letras Galegas e xa sabedes que en sesións anteriores introducimos brevemente esta historia da literatura galega. E hoxe, para seguir con estes coñecementos, temos aquí un convidado fantástico e maravilloso que seguro que tamén o seu nome vos soa porque xa saiu nalgunha das sesións e non é nin máis nin menos que Armando Requeixo. Armando Requeixo é profesor, investigador na Universidade de Santiago de Compostela e crítico literario. Ademais disto, é secretario do Centro Ramón Piñeiro para a investigación en humanidades. Así que, dende aquí, Armando, agradecerche moitísimo que esteas esta tarde con nós e darche a benvida a este curso. Que tal estás? Moi boa tarde, Noelia. Encantado de falar contigo, como sempre, e tamén de estar sabendo que están ao outro lado, pois tantas e tantos amigos
de Aula Galicia Aberta como te seguen habitualmente. Grazas, Armando. Pois, aproveitando que estás con nos aquí, repito, un experto en moitos campos, pero tamén en historia da literatura galega, imos aproveitar para que nos introduzas precisamente esta cuestión, non? Sabemos que a literatura galega, sabemos algunhas cousas sobre a literatura galega precisamente porque tivemos algunhas sesións anteriores con algunha escritora maravillosa e tamén tivemos algunhas sesións sobre historia, pero nunca aprofundamos como tal no devir, digamos, histórico da literatura galega. Entón, eu propoñoche, se che parece, que nos fagas un breve repaso, se queres, pola historia da literatura galega e que a través deste repaso, igual estou pedindo moito, que nos digas cales crees que son as obras clásicas da literatura galega que nos, que esta xente que nos escoita, debe ler e coñecer. Ben, pois, é un reto interesante. Pides que resuma unha cultura milenaria, porque en Galicia pois levamos 1000 anos facendo literatura nuns cantos minutos, pero ben, intentareino, trazarei, digamos, un panorama. Se queredes, o que podo facer é facer un barrido para situar as distintas épocas da literatura galega, e despois, se pensades que está ben, pois podemos pararnos máis nos últimos 100, 120 anos, é dicir, na literatura do século XX e principio do século XXI. Sí, Entón, exacto, a min iso pareceme xenial. Ui, perdón, que te atallei. A min iso pareceme estupendo. Simplemente, claro, era moi ambiciosa a proposta, pero igual necesitábamos destes séculos anteriores para situar, non? Pero o que máis nos interesa, se queres, nesta sesión, é efectivamente ese último momento máis contemporáneo, do que seguro que falaremos moito nesta sesión. E con isto, pecho. pois sí, ben, pois xa que coincidimos no enfoque e que nos vai prestar falar diso, pois fago esa especie de síntese panhistórica e despois pois paramos, se queredes, logo no 20 e 21. A literatura galega temos a fortuna de que nos leve acompañando, igual que a lingua, pois desde hai moitísimos séculos, somos unha das culturas máis antigas de Europa. E dicindo Europa, pois dicimos o vello mundo e, polo tanto, unha das culturas máis antigas, así, en sentido xeral, casi do planeta. E iso debería ser un orgullo para todas as galegas e os galegos da terra matriz e para as galegas e os galegos que están tamén na diáspora, na Galicia aberta, que está polo mundo, non? As primeiras manifestacións escritas da literatura galega sitúanse en plena Idade Media en ese momento, pois séculos XII, XIII, XIV ata XV, pois xorde unha cultura brillante, esplendorosa, que a que sostén pois a famosa literatura galego-portuguesa dese tempo, que se plasmou como, digamos, que tivo a súa xoia da coroa na literatura das cantigas do mundo dos trovadores. Das cantigas tanto da lírica laica como da lírica profana, logo, como da lírica religiosa. E aí están as famosas cantigas de Amigo, de Escarnio, de Dicer, dentro da lírica profana, e as cantigas de Santa María dentro da lírica religiosa. E ese foi un momento realmente brillante da nosa cultura, porque Galicia era naquel momento, Galicia ou Galiza, como queramos dicir, os dos xeitos é perfectamente válido, Galicia era un reino dentro do concerto de reinos hispanos, un Península Ibérica, un reino independente, por tanto tiña un goberno identificado como tal reino, que tiña capital, pois na que ainda hoxe segue sendo a capital de Galicia, en Santiago de Compostela, que era ademais un lugar axial de Europa, porque en Santiago de Compostela Santiago de Compostela era a meta do primeiro gran camiño de Europa, que era o Camiño de Santiago, e aquí chegaban xentes de toda parte, de todo lugar. E iso tamén axudou a que nacese esa nosa primeira literatura da Idade Media, porque tivo moita influencia de outras líricas, tanto do sur, da lírica árabe, mozárabe, como pois, de outras partes de Europa máis
norte ou ao noreste, como pode ser a lírica occitana dos trovadores que polo Camiño de Santiago chegaban ata aquí, ata Compostela. Nese momento a lírica galego-portuguesa medieval, e digo galego-portuguesa porque nese momento tamén, nese intre, aínda os Galicia e Portugal tiñan un vínculo idiomático máis estreito do que aínda hoxe temos. Pois esa lírica converteuse no modelo literario de toda a península ibérica, é dicir, había reis de Castela, de Aragón, das distintas coroas que había en España, reis e nobres, xentes ilustradas, xentes formadas que sabían ler e escribir naquele momento, que non eran moitas as persoas que podían facelo, que utilizaban as linguas dos seus reinos para distintos usos, pero que cando querían crear alta literatura, gran literatura de prestixio, utilizaban o galego, con independencia de que non foran do territorio da bella Galaequia, imos dicirlo así. Foi un momento, como digo, esplendoroso, é coñecido como a nosa idade de ouro, e vai, bueno, por redondeando máis ou menos, como digo, do século XII ao século XV, principios do XVI, en que, bueno, pois se produce un momento de escurecemento dese período brillante, porque hai unha serie de circunstancias sociohistóricas, non só literarias, que fan que o Reino de Galicia pase a orbitar alrededor de outros reinos, primeiro do Reino de León, despois o Reino de Castela e León, e esa perda paulatina de autonomía tamén vai facer que o peso específico da lingua que sostiña esa lírica pois pase un pouco a segundo plano e vaya minguando, esmorecendo o cultivo da nosa escrita. Entón sucédense un período que vai do século XVI ao século XVIII, que tradicionalmente, e seguramente as persoas que nos escoiten a mellor oíron falar disto, ou leron algún libro, ou escoitaron algún documental, se coñecía como o galego dos séculos escuros, pero que agora actualmente os investigadores preferimos chamar o galego medio, porque nos últimos anos estivose traballando moito, moitos colegas, na recuperación de moita desta escrita que se tiña perdido, que estaba desaparecida, e hoxe sabemos que realmente non foron tan, afortunadamente, non foron tan escuros, e que o cultivo da literatura galega continuou, se cadra, claro, non con tanta intensidade como fixera na Idade Media, pero que si se mantivo un fío, un cordón umbilical que nos trouxo ata momentos máis recentes. O século XVI é probablemente pois aquel no que se produciu unha mingua maior xunto cos comezos do século XVII e andando o século XVII, sobre todo no século XVIII, a literatura galega comezou un pouquiño a alentar. O século XVIII, o século da Ilustración, e aquí tivemos grandes sabios, non nos vou a mentar todos porque senón a miña resposta se fai moi longa, pero sí que vou significar unha figura que eu creo que é fulcral, que é referencial, que é a de Frei Martín Sarmiento, un sabio entre os sabios, non só era galego de nación, pero non só de Galicia, senón da España do seu tempo, que de alguna maneira foi o primeiro que con firmeza defendeu a necesaria recuperación da dignísima e antiquísima lingua de Galicia, defendéndoa en distintos ámbitos, en distintos eidos, non só na súa escrita, no seu cultivo, na súa fala, senón incluso en espazos como, por exemplo, o ensino. Ele era partidario de que se ensinase a rapazas e aos rapaces de Galicia na lingua que aprendían e que falaban desde pequeniños e pequeniñas, o cal, en pleno século XVIII, pois era case que un extraterrestre pedagóxico que se adiantou moitos séculos ao que hoxe é moeda común, non? E despois dese momento complicado, difícil dos séculos do galego medio, a principios do século XIX, tamén por circunstancias bueno, pois digamos, fortuitas, houbo a necesidade por parte
da poboación de Galicia de botar man da lingua que todas e todos entendían, que era o galego, e a primeiriños dese século, como é sabido, prodúcese a invasión francesa, non só dos Estados de España, senón incluso de outras partes da península de Portugal, e hai unha revolta, unha loita, unha defensa do pobo peninsular, do pobo español, contra a invasión francesa. E moitos dos textos pois de propaganda anti-gabacha, anti-francesa dese momento, escribíronse en lingua galega porque quería pois esa fronte, digamos, popular de resistencia que as persoas ás que debería de chegar pois eses escritos entendesen a mensaxe e que non era outra, basicamente, que se unisen as tropas de defensa do Estado. E aí comeza timidamente a volver a rodar dun modo máis ou menos sistemático a literatura galega, como digo, cunha literatura moi de circunstancias. E despois, na primeira metade do século XIX, comezan a aparecer algunhas figuras tamén de relevo, que son as que coñecemos como os precursores, como os autores do pré-rexurdimento. Aí tamén poderíamos citar a moitas voces, pero referenciarei pois apenas dúas. Unha delas é a dun poeta de primeira liña, que é Francisco Añón, un autor da Serra de Outes, que escribe algúns dos textos, como digo, referenciais dos finais da primeira metade do século XIX, e outro probablemente sería Antonio Benito Fandiño, que é un dos autores que tamén, aparte de texto en verso, pois foi sobre todo un autor que se dedicou á escrita dramática, ao teatro, e publicou pois unha obra de referencia, a Casamenteira, que pasa por ser a primeira obra de teatro do teatro galego, imos chamar, moderno. Non? E despois, na segunda metade do século XIX, cando realmente o tren da literatura galega volve a coller velocidade, porque aparecen tres maquinistas maravillosos que tiran arreo dese gran tren da historia da literatura galega. O primeiro deles, e o máis grande, a nosa matriarca, foi Rosalía de Castro, que publica en 1863 ese libro auroral que é Cantares Gallegos. E Rosalía, para a historia da literatura galega, é case que o comezo de todo, ou polo menos do comezo da modernidade. É a gran figura entre as figuras, é a raíña entre moitas e moitos príncipes e princesas das letras galegas. Sen Rosalía de Castro, probablemente nada do que hoxe estamos facendo aquí, Noelia, sería sido igual. Probablemente sería, pero non igual. Rosalía, ademais, isto é unha cousa que nos significa, nos distingue, non nos fai mellores nin peores, pero sí que nos singulariza en, casi que me atrevería a dicir, eu non coñezo ningún outro caso, pero igual o hai, claro, o planeta é moi grande, pero se os hai son contadísimos, non? Pero ata onde eu sei, nas linguas da contorna, refírome nas linguas, como digo, da Bella Europa, nas linguas pois da Nova América, e nas linguas, bueno, máis masivas de cultura, non hai ningunha que teña como figura central, como nai, digamos, desa literatura, a unha muller. Non si, todos son homes. Pero en Galicia, a nosa gran figura, a nosa fundadora é unha muller, é unha matriarca, é Rosalía de Castro. E Rosalía de Castro, pois, pon os piares de toda a literatura galega que ha de vir despois dela. Nos mesmos anos que Rosalía de Castro está escribindo tamén outro inmenso poeta, como é Eduardo Pondal. Se a Rosalía nos legou Cantares Gallegos e Follas Novas, que son hoxe libros de culto que calquera galego ou galego pois debería de ler en algún momento da súa vida, e se fai moito todo un libro, pois algúns poemas, pois Eduardo Pondal tamén nos deixou un libro fundamental que é Queixumes dos Pinos, e tamén Os Eoas, que é outro gran canto, e o Divino Sainete, que
que son obras pois que tamén hai que ler ou algúns fragmentos delas nalgún momento, non? E despois a terceira gran figura da coroa se queremos dicir así, do Olimpo de grandes poetas do século XIX é Manuel Curros Enríquez, que tamén nos deixou outro monumento literario que hai que ler, que o seu libro de poesía Aires da miña terra. E despois destas tres figuras, pois a literatura galega comezou a rodar con forza, empezaron a aparecer tamén as figuras dos narradores, dos autores de teatro, pois aí están persoeiros como, por exemplo, na narrativa, por dicir só algún, Marcial Valladares, con Maxina a filla espuria, que é a primeira novela da literatura galega moderna, autores como de la Iglesia, con A fonte do xuramento, primeiro teatro tamén que se vai publicando entre finais do século XIX e principios do século XX, e con esas figuras da narrativa nacente, do teatro nacente, e sobre todo coa forza imprimida polos tres grandes poetas, se chega a principios do século XX, que se queredes, pois pode ter xa capítulo independente nesta nosa conversa. Eu diría que moitísimas grazas, Armando, porque tremendo repaso e síntese por esta historia da literatura galega, que non é fácil, como xa ti nos introduciches, pero que o fixeches como moi sinxelo, non? Entón, para a xente que nos estades escoitando, fixadevos que dende Frei Martín Sarmiento ata Rosalía Curros e Pondal, que pasou moitísimo polo medio, non só tedes aí as súas obras referenciais, se queredes, senón que tamén tedes esta cronoloxía necesaria para chegar efectivamente ao século, bueno, a etapa máis actual, se queredes. Fixadevos que Armando nos acaba de baixar deste primeiro percorrido neste momento histórico. Estou segura de que algunhas destas obras do século XX, esencialmente as de Rosalía, Curros ou Pondal, seguro que vos resoan máis, pero o mellor era vos máis descoñecida a de Marcial Valladares, por exemplo. Entón, aproveitade tamén estas recomendacións literarias de Armando, porque efectivamente eu coincido contigo en que son centrais para entender e para chegarnos a coñecer a literatura galega. E como nos dicías que este século que entra agora, que merecía capítulo aparte, antes de que entremos precisamente en materia nova, se queres, queríache preguntar se ti marcarías nalgún destes momentos claramente o inicio da literatura galega moderna. Ti crees que se sitúa nalgún momento concreto? Cal sería e por qué? Ben, pois, hai varias datas que son de alguna maneira simbólicas porque se producen neses intres unha especie, se fóramos xeólogos, diríamos de diaclases, é dicir, momentos en que hai un cambio de altura na liña, no tonal da historia da literatura galega, non? Sen dúbida, a primeira gran data é o ano de 1863. Xa con anterioridade houbera unha sorte de gran antoloxía da literatura galega dese tempo, que é o Álbum de la Caridad, non? Onde participaron, bueno, moitos dos escritores galegos que naquela altura estaban bueno, en plena produción, pero 1863 foi un ano decisivo, foi un momento, como digo, auroral, de amencer, porque Cantares Gallegos senta a pedra angular e o nadir no que ancora toda a nosa literatura posterior. E, ademais, dentro dese ano de 1863 hai tamén incluso unha data, a literatura galega ten estas cousas, ten a singularidade de que podemos detallar incluso día. É certo que o libro non saiu ese día, porque o libro físicamente estaba feito, claro, estaba feito cando estaba feito e apareceu nas librerías cando apareceu. Pero sí que quero aquí poñer de relevo unha data que ten que ver coa aparición en 1863, unha data de día, con a aparición en 1863 do libro Rosalía de Castro, que é o 17 de maio. Porque o libro de Rosalía de Castro moitas veces
seguramente as persoas que nos están oindo teñen percibido isto, teñen oído isto, moitas veces dice de un modo así un pouco non suficientemente afinado, é que Rosalía de Castro publicou Cantares Gallegos o 17 de maio de 1863. No, a ver, é verdade, pero a medias. Non é que o publicase ela, que o día 17 estivese nas librerías do país correndo xa o libro. O que fixo Rosalía de Castro foi unha dedicatoria dentro dese libro. Ese libro tiña, antes de comezar os poemas, estaba dedicado, neste caso, a outra persoa, a Fernán Caballero, que aínda que ten nome aparente de home, era outra escritora española, e dedícalle a esa colega súa, a que trataba e admiraba, o seu libro de poesías. E dedícalle, fai esa dedicatoria e asina exactamente o 17 de maio de 1863. E por que significo esta data? Porque xustamente 100 anos despois, o 17 de maio de 1963, será cando comece a celebrarse o Piegas, que aínda hoxe, máis de medio século despois, seguimos celebrando toda Galicia. A Galicia da Quen, a Galicia de Alenmar, a Galicia onde estamos calquera galega e galego, non? E iso é justamente porque, cando 100 anos despois, os membros da Real Academia Galega que propoñen a moción que fan a proposta de celebrar un día que honre e que lembre pois as grandezas do pasado, da cultura, da lingua e da literatura galega, escollen como data simbólica ese 17 de maio. Por qué? Porque é o día no que figuraba escrita a dedicatoria de Cantares Gallegos e, polo tanto, do gran libro da nosa matriarca, e eles pensaron, cando digo eles, pois son sobre todo o máximo, digamos, a persoa que capitaneou a proposta foi Francisco Fernández de Riego, propoñen que ese día, o 17 de maio, pode ser o día, ou debe de ser o día, en que se celebren as letras galegas. E ainda seguimos facendo hoxe nesa altura do ano que será agora, en nada, en uns diñas de nada. Estamos no mes das letras, estamos na inminencia do 17 de maio, do que despois, se queréis, tamén podemos falar, e da autora que este ano dedicamos o 17 de maio, que tamén é autora, como o foi Rosalía, e non houbo tantas ao longo da historia. Moi poucas, de feito. E teñen que seguir habendo máis. Ben, pois esa é unha data fundamental, o 1863. E despois, para min, outro ano tamén decisivo foi o ano 1880. Ese é un ano que todos os da literatura, os historiadores de literatura, chamamos annus mirabilis, ano da maravilla, do milagre, non? Porque nese ano publicanse á vez, no mesmo ano, moitos grandes libros, non? Publicase o segundo libro de Rosalía en galego, de poesías, que é Follas Novas, pero tamén se publica Aires da miña terra, de Manuel Curros Enríquez, e tamén se publica Maxino a filla espuria, por exemplo, de Marcial Valladares. É dicir, que é un ano, é certo que é un ano, é dicir, tampouco os seres humanos funcionamos así, por simbolismos e por datas e por efemérides, non? Se pensamos, no fondo, tanto tiña que fora un ano adiante, un ano atrás, pero sí que está claro que por esa época, polos finais, xa polo último cuartel, o último cuarto do século XIX, a literatura galega xa collera corpo, xa non era un bebeciño, xa medrara, xa tiña fortaleza, e iso espella no feito de que por esa altura, nese ano e nos seguintes, pois apareceran tan grandes libros que son hoxe, pois como digo, clásicos entre os clásicos da literatura galega. E despois, para min, ese período que se abre con 1863, que o que coñecemos como o resurdimento, e o sustantivo xa di todo, resurdir, renacer, volver a nacer, volver a coller pulo, volver a xurdir das nosas cinzas como unha ave fénix. Ese período do resurdimento, para min, como para moitos estudosos, en realidade non coincide co corte de séculos, vai desde 1863 hasta os comezos do século XXI. Bueno, pois simbólicamente podemos decir que remata
se queremos, coa chegada das Irmandades da Fala, que se te parece podemos falar agora dentro un anaquiño de que eran as Irmandades da Fala, ou incluso da morte do último gran poeta da coroa da tríada do Resurdimento, que é Eduardo Pondal, que morre en 1917, que foi o máis lonxevo dos tres, aínda que era máis novo en idade, bastante máis, Manuel Curros Enríquez, Rosalía e Pondal levábanse 2 anos, era 2 anos máis vello Pondal que Rosalía, e sen embargo quen acabou vivindo máis foi o máis vello dos tres, que foi Pondal, que chegou a octoxenario, non? Que é algo que para finais do século XIX, principios do XX, é moita vida, é como se hoxe fose centenario, non? A esperanza media de vida que temos hoxe. Entón, neses anos 1916-17, é cando eu entendo, seguindo a moitos tamén compañeros e compañeras, que acaba o Resurdimento, ese período histórico da literatura galega, porque é unha cousa que tamén me gusta dicir as persoas que nos oyen, non só para a historia, neste caso a literatura, tivestes sesións pois toda esta tempada tamén de historia en xeral e de outras disciplinas, e unha cousa a que compre abrir a mente é que os seres humanos, insisto, para nós pesa moito a efeméride, o simbolismo e demais, pero a vida é imparable, o río da vida flúe, e porque pasemos do ano 1999-2000 ou do ano 2000 dos 2020 a 2021, porque cambiamos de século, de década, mesmo de milenio, as cousas non suceden dun día para outro. Cando cambiamos de milenio, pois o 31, a noite do 31 de decembro do ano 2000, porque o milenio cambia no ano 1, non no ano 0, ao 1 de xaneiro do ano 2001, os séculos cambian no ano 1 sempre, porque hai que cumprir os 100 anos de cada tal, e o último ano cúmprese cando se acaba o 31 de decembro do ano 0. Pois cando cambiamos, ese 1 de xaneiro do 2001 non éramos sustancialmente distintos aos que éramos o 31 de decembro do 2000. Nin falábamos outra cousa, outro idioma, Kinglong, nin nada deso, nin apareceran 7 catedrais de Santiago novas que non tiñamos. Bueno, pois a historia da literatura, como a historia da humanidade, tamén funciona así, e a literatura galega, o Resurdimento, non acaba o 31 de decembro do ano 1800, bueno, neste caso 1900, e o 1 de xaneiro de 1901 comeza outra cousa. Non foi unha cousa paulatina, como son as cousas dos seres humanos e como a historia da humanidade, como digo. Así que sí, eu creo que podemos, concretando a resposta a túa pregunta, 1863 sería un momento de inicio, de lanzamento dese tren da literatura galega moderna. En 1880 sería un momento de cambio de velocidade, se quere dicir así. En 1917 sería un momento de velocidade plena xa para iniciar a época esplendorosa que despois diso seguiu. Excelente de novo viaxe, non? A través do tempo e tamén con estas aclaracións penso moi precisas e necesarias sobre moitas das cuestións tales como o do Día das Letras, que efectivamente é algo que é bastante descoñecido, non? E que adoitamos dicir así con bastante alegría, non? Publícase Cantares Gallegos tal día, ou en realidade hai que ser ás veces máis escrupulosas, non? máis correctas, se queres. Entón, seguindo con este continuo histórico do que tamén temos falado aquí, non falamos do continuo histórico en realidade, pero sí que temos falado sobre o continuo lingüístico, non? Que é exactamente o que ti traías para a historia, que non hai como momentos marcados de cambio, senón que se trata dun continuo e que hai que detectar a través da observación e do estudo onde está, que se pode agrupar, non? En cada época, pero non é unha cousa que aconteza sen máis. Pero sitúasnos entón nesta viaxe que estamos a facer contigo pola historia da literatura nos comezos do século XX, aproximadamente.
aproximadamente, despois destas datas relevantísimas ou máis relevantes desta época anterior, sitúasnos agora como na primeira metade ou nos comezos, mellor dito, do século XX. Porque no século XX, como xa nos estabas a introducir, precisamente a literatura galega xa colleu toda esta forza que precisaba para se consolidar, non? Como unha grande literatura, sei que isto se pode clasificar así, e falaches, introducichesnos xa nunha resposta anterior ás Irmandades da Fala. Seguro que sobre as Irmandades da Fala escoitastedes falar, pero precisamente xa que temos aquí a Armando, imoslle pedir que nos explique, non? Que acontecía neste século XX, neste inicio, e por que estamos hoxe como estamos, non? Ou onde estamos, mellor que como. Pois sí, dis moi ben, Noelia. En realidade, hai aí ese momento de tamén de novo rumbo, non só da literatura e da cultura de Galicia, senón incluso da sociedade galega. Nese tránsito do século XIX, século XX, cada vez máis, pois, o noso país percibiu que necesitaba pois consolidar, afianzar unha posición que era social, que era da comunidade, non? En todos os ámbitos, en distintos territorios, non só, como digo, no cultural e no literario en particular, tamén, pois, reitero, no social, incluso no ideolóxico, nun sentido máis amplo. E hai, evidentemente, previos e prolegómenos, pero todo ese novo andar de cara á afirmación da terra galega, vou non dicir así, cristaliza nun movimento que ten un momento fundacional en 1916, xustamente o 18 de maio de 1916, así que, como vemos, o mes de maio gusta moito para as galegas e os galegos. Empeza o tempo. A primavera, exacto. A primavera, é o pulo da forza da vida, non? Pois, como vemos, con horas de diferencia con respecto ao propio Día das Letras, o 18 de maio daquel ano, de 1916, un grupo de galeguistas, que neste caso, ademais, xa eran dun signo aínda máis identificado, porque dende mediados do século XIX ata estes comezos do século XX tamén a estrutura sociolóxica e sociopolítica galega estivo mudando, desde un inicial provincialismo a mediados do século XIX ata nos finais do século XIX xa un momento regionalista, ata este momento do ano 16 no que aparecen as Irmandades da Fala, que é un grupo pois xa de sino claramente nacionalista, non? E por dicirlo así moi rapidamente, aínda que xa tivestes, como digo, sesións de historia, lembrade que dito dun xeito que un historiador pois me sacaría as cores, porque eu vou decir dun modo moi básico, non? Pero ben, o provincialismo a mitades do século XIX entendía que Galicia era unha provincia do conxunto das provincias de España e que tiña a súa singularidade cultural e demais, lingüística e de outros tipos. O regionalismo xa entendía que Galicia non só era unha provincia, senón que era unha rexión autónoma tamén con seus sinais de identidade. E o nacionalismo que chega coas Irmandades da Fala no ano 16 pois asenta que Galicia non é unha provincia só, non é unha rexión, en realidade é unha nación histórica dentro do conxunto das nacións da Península Ibérica, igual que outros povos irmáns, como pode ser o castelán, o catalán, o vasco, o portugués e outros, non? E estas xentes das Irmandades da Fala o que fan é catalizar toda esa sensibilidade social que o que quería era pois defender os intereses de Galicia, promovelos dun xeito orgánico, dun xeito estruturado, procurando, como digo, arquitecturas de poder que lle deran representatividade social, de tipo tamén político, para que se pudesen defender os intereses de Galicia. E nesa unión, nese gran río de xentes que están ao redor das Irmandades da Fala, había, por suposto, sensibilidades complementarias. Había
nacionalistas, digamos, máis férreos, se quere dicir así, e había xentes que serían pois, dun galeguismo máis moderado, non? E nas Irmandades da Fala, pois, están moitas das voces referenciais da cultura galega dese momento e mesmo da literatura, claro, galega dese momento, e se houvese que poñer unha figura así que de algún modo funcionase como cabeza locomotora, probablemente o nome que se nos ocorrería sería o do Antonio Villar Ponte, que, pois, de algún xeito, foi un líder primeiro das Irmandades da Fala, un autor, escritor das terras de Viveiro, no norte da provincia de Lugo, pero, bueno, xunto a él, nas Irmandades da Fala, pois estiveron desde Manuel Lugris Freire, Florencio Balmón de Lores, Uxío Carré Aldao, Saga dos Carré, Lois Porteiro Garea, bueno, unha gran cantidade de persoeiros que idearon todo un plan de recuperación da cultura e da terra galega para potenciar aquilo que les vían que estaba máis feble. E que fixeron incluso decálogos de tipo político, coas súas reivindicacións, pero mimaron moito a cultura, porque, e isto é en continuo tamén, desde Rosalía ata hoxe, unha cousa que temos clara as galegas e os galegos, e por iso, bueno, teñen cara todos os povos, pero non se me permitides aínda con máis convicción, que a cultura é a columna vertebral do que somos. E, se me permitides isto tamén, evidentemente, en cultura está todo. Música, cine, hoxe, desde os ollos de hoxe, non? Música, cinema, pois pintura, toda a escultura, todas as disciplinas artísticas e culturais, e outras culturais, deporte e demais, non? Pero, se me permitides, digo, o especial camiño que fomos andando as galegas e os galegos fai que a literatura, porque é a expresión máxima da nosa fala, do noso idioma, pois sexa a xoia da coroa, non? A pedra preciosa, a alfalla. Entón, tamén as xentes das Irmandades da Fala entenderon que había que potencialo todo e, por suposto, a nosa fala. Por eso eran Irmandades da Fala, o que defendían era o galego, porque entendían que xa nese momento tiñan unha situación difícil de convivencia co castelán, que ás veces pois facía que o castelán, coa súa forza, coa súa brillantez, coa súa historia tamén moi digna, de grande altura, pois con eses espazos fíxese difícil esa convivencia, entón que tiñan que de algún modo pois axudar o que empezaba a ser un irmán máis feble, máis delicado, non? E facer o que hoxe chamamos, desde o século XXI, desde 2024, discriminación positiva, como facemos noutros ámbitos da sociedade. Entón, as Irmandades da Fala aplicaron isto tamén á cultura en xeral, á política, á cultura, dentro da cultura e a literatura. E, por exemplo, potenciaron moito ámbitos da literatura que ata ese momento pois estaban menos traballados. A poesía, como dixemos, cos grandes autores do XIX, Rosalía, Curso Pondal, xa collera moita fortaleza, a narrativa tamén estaba empezando a rodar ben, pero, por exemplo, o teatro aínda ía un pasiño por trás. E as Irmandades da Fala entenderon que o teatro era moi importante, porque nun tempo onde aínda non había, estaba empezando cas primeiras grabacións acababa de pasar pouco Méliès, os Lumière, bueno, estaban coas primeiras grabacións case que documentais aínda do cinematógrafo, do cine, non? Do cinema. Ou empezaba a ver as primeiras películas preprimeiriñas de cinema mudo e aínda estaban chegando a xentes de Galicia. Nun tempo que, como digo, prácticamente non había, vou dicir así, cinema, que non había que o mundo da radio en Galicia tampouco estaba instalado, da radio en galego, polo menos, que non chega hasta os anos 30 e demais. Bueno, pois, que modo había de chegar a xentes de Galicia e de levarlles a súa fala, e a súa fala dignificada, a súa fala nun acto cultural admirable, como era o teatro, que é unha nobre arte, como nunha nobre arte, bueno, pois o teatro, como digo. O teatro potenciarono moito, as Irmandades da Fala, porque a través do teatro podían, coa asistencia das xentes que non tiñan máis que ir alí e mirar e escoitar o que se representaba, podían
e isto digo, vou empregar un verbo un pouco forte, pero vaiseme entender ben, inocular a bondade do cariño á nosa fala, á nosa cultura e á nosa historia. Entón, as Irmandades da Fala foron fundamentais porque foron o primeiro movimento de carácter, neste caso político-cultural, que intentaron convencer as galegas e os galegos de que tiñan que ter cariño de seu, de que debían de ter un san orgullo e sentir que o que eran valía a pena e que valía a pena traelo para eles e para os que viñeran despois, que somos nós. É que non sei que replicar a isto porque creo que non hai nada que dicirche, pero fíxate que sí que notei aquí que nunca ninguén describira as Irmandades da Fala a min nunca máis describira como este reforzo positivo do que ti falas, que me parece interesantísimo. Igual tamén é a sorte, non, de poder contar contigo esta tarde, que nos deas esta outra perspectiva, porque ás veces como que se fala da traxectoria dos grupos literarios, se queres, e non se falase como dun activismo en xeral, non? Que ás veces pérdese un pouco esa esencia primeira, o que lle dá máis sentido. En este caso, penso que co reforzo positivo, que me chamou moita atención, pois penso que se entende perfectísimamente. Entón, pois nada, agradecerche non só a túa resposta, senón esta claridade que achegas sobre o grupo das Irmandades, que entendemos que nesta época da que estamos a falar, xa despois de toda esta traxectoria que nos levas contando, estará relacionado con outros movementos que xorden neste momento histórico e, seguramente, tamén con outros grupos literarios, non? Sí, ben, como ti coñeces, és unha maravillosa experta na historia da lingua e da literatura galega, Non te creas, pois xa estás avanzando algo que ven de seu, despois de falar das Irmandades da Fala, ou xustamente no caldo de cultivo de sensibilidade social, socioestética, sociopolítica, socioliteraria, propiamente dita, que crean as Irmandades da Fala, xorde como un agromo dentro dunha árbore que medra vizosa, unha nova inmensa ponla, se quere dicir así, xorde na década dos anos 20 pois outro movimento que dá relevo, se quere, ao das propias Irmandades da Fala, que é o do grupo, o do círculo, o das xentes de nós, as xentes que se nuclean ao redor da revista Nós, que para moitos historiadores da literatura dá nome a todo o período histórico de antes da Guerra Civil, é dicir, do período que vai redondeando do 1900, 1901 ao 1936. Todo ese período moitas veces chamase Época Nós, porque xurde neste momento pois un grupo de escritores, pero de intelectuais en xeral, absolutamente abrallante, e crean o que podemos, o que moitos teñen denominado como a idade de prata. Se a idade de ouro foi a idade medieval, non? Pois a idade de prata da literatura galega e da cultura de Galicia, que son ese primeiro tercio, eses primeiros 30 e algo anos do século XX. E aí tivo un papel fundamental, como digo, a revista Nós, non só porque é a nosa gran revista histórica de antes da guerra, senón porque nela os que estiveron, digamos, ideando, os que arquitecturizaron esa revista, os que ao redor dela, como digo, nuclearon todo un sentir de Galicia e da súa cultura, son voces maiores, clásicos entre os clásicos pois da nosa cultura e da nosa literatura. A primeira vez que se publicou a revista Nós foi o 30 de outubro do ano 1920. Inda non hai tanto, pois celebramos o centenario da revista Nós, non? E a partir dese momento, dese mes de outubro do ano 20 ata o ano 36, publicouse ininterrompidamente esta cabeceira que se facía en Ourense, naquel momento Ourense, e, por suposto, seguiu sendo e segue sendo unha gran cidade de cultura de Galicia, pero naquel momento a cidade de Ourense converteuse
e tamén o dixeron así algunhas compañeras e compañeiros nos seus ensaios na Atenas de Galicia. Porque ali coincidiron persoeiros que son hoxe case que míticos, non? Na Rúa da Paz, en Ourense, nunha mesma rúa, en casas contiguas, naceran e viviran Ramón Otero Pedrallo e Vicente Risco, os que rapidamente, desde as súas terras natais de Rianxo e a través da revista Nós e de outras empresas comunitarias ou comuns logo, se uniu ese grande, entre os grandes, ese inmenso, que é Afonso Daniel Rodríguez Castelao. Entón, entre Castelao, que foi o director literario o director artístico, non? E Risco, que foi o director literario da revista, co concurso, evidentemente, do seu compañeiro, do seu irmán, porque eran unha tríada, Ramón Otero Pedrallo, e de outros que estaban tamén nesa mesma coordenada, non? Como Florentino Cuevillas, como Antonio Losada Dieguez e moitos outros, como digo, persoeiros da historia de Galicia, comeza a andaina da revista Nós. E por que insistimos tanto nunha revista? Estará pensando xente que nos oia. Porque esa revista non era unha revista calquera. Esa revista era todo un plan de país. Nesa revista había poesía, pero poesía xa levaba vendo moi boa desde Rosalía. Tamén había en Nós, evidentemente. A poesía é unha columna vertebral da nosa escrita, non? Nesa revista na que había poesía, as xentes que eran as súas responsables últimas, Castelao, Risco, Otero Pedrallo e demais, entenderon que había que reforzar outros xéneros literarios. Por exemplo, o do relato curto, que ata ese momento pois fora cultivado de modo máis ou menos puntual. E aparecen aí moitos contos, que era algo que se podía ler moi escasamente en galego. Bueno, pois na revista Nós aparece tamén o conto. Isto na literatura de ficción. Tamén aparecen pequenas pezas teatrais que, como digo, tamén as traballaran as Irmandades da Fala. Na literatura de ficción. Pero, sobre todo, o grande salto cualitativo da revista Nós non foi tanto no ámbito da ficción literaria, da poesía, do teatro, do relato curto, da narrativa, como en que as xentes de Nós entenderon que Galicia tiña unha eiva se non podía lerse en galego, escrita dos ámbitos, das disciplinas de saber máis variadas. Entón, as xentes de Nós incidiron moito en que houbera estudos de arqueoloxía, de historia, de etnografía, de numismática, de escultórica, de unha infinidade de xeoloxía, de unha cantidade inmensa de disciplinas de tipo científico que non había ata ese momento, ou prácticamente non había modo de lelas en galego. Porque eles estaban convencidos, elas e eles estaban convencidos de que a literatura e a cultura de Galicia se podía percibir como unha cultura, unha literatura non madurecida, entre comiñas menor, se non era quen de producir tamén alta cultura científica na súa propia lingua. E querían dignificar tamén a lingua a través desta operación, se se quere dicir así, cultural, para demostrarlle ao mundo que en galego tamén éramos capaces de expresar pois toda a ciencia, e todo o saber, e toda a beleza, e toda a forza da vida de calquera circunstancia existencial, non só da poesía, ou non só do relato, ou non só do teatro, ou de outras cuestións que teñen que ver máis co estritamente literario. Entón, Nós foi, como digo, fundamental para este salto cualitativo, e a revista Nós, que hoxe se pode consultar en edición facsimilar, que se busca incluso pola rede, por internet, se poden consultar pois exemplares no Fondo das Galiciana e de outras plataformas. Pois esa revista foi fundamental para este cometido, porque ademais ali colaboraron todos os grandes, ou prácticamente todos os grandes escritores
e escritoras dese momento, non só estes que acabo de citar, senón moitos outros, sería prolixo dicilos todos, sería imposible, porque son ducias, pero calquera Necesitaríamos 2 escritor, horas. claro, calquera persoa que nos estea escoitando e que teña raíces, pois eu que sei, en Muxía, en Tui, en Ribadeo, en Cerceda ou no Barco de Valdeorras, ha de atopar ali un escritor ou unha escritora que pode dicir, este é do meu concello ou incluso ás veces da miña mesma parroquia, porque era, pois, a grande revista de cultura da Galicia dos principios do século XX, e foi como digo, un piar, un alicerce fundamental que, de algún modo, de xeito simbólico, espella a chegada á nova madurez da cultura de Galicia, da cultura da Galicia moderna. E fíxate que estás falando do grupo Nós, non? Ou da xeración Nós, ou deste momento histórico. Gustaríame, só para remarcalo aínda coa perspectiva de hoxe, non? Que estas inquedanzas das que ti falabas do grupo, non? Da necesidade de que se publicaran, pois, non só contos ou teatro, sen desmerecer efectivamente ningunha das disciplinas, non? Ningunha das tipoloxías, se queres. Non só esta necesidade de publicar diversos pois tipos de textos, senón tamén a temática, non? Que o galego sexa relevante para a ciencia neste caso. Dende a perspectiva de hoxendía, como ti dicías antes, non? Que agora xa falamos dende o século XXI, fíxate que isto, non sei se ti tamén o ves así, pero segue a ser unha preocupación, non? Para as persoas que de algún xeito participamos da investigación en Galicia. E segue a ser tamén pois tamén unha eiva, non? Ou non sei, unha cuestión delicada moitas veces a hora de publicar traballos dentro de Galicia en galego. É dicir, que resulta increíble moitas veces, pero sí que segue a ser pois diferente, non? Aquí poderíamos falar de moitas cuestións lingüísticas, como ti ben sabes, que non é o tema que nos toca, pero temos moito que agradecer a toda esta historia da literatura galega, tamén a esta xeración, a estas persoas de nós, que nos permitiron tamén pois facer traballo e revalorizar ou poñer nun primeiro plano a lingua galega na época. Efectivamente, como ti dicías, seguro que nada que busquedes podedes atopar escritoras ou escritores que participaron tamén desta época histórica, desta primavera, se queres, se lle podemos chamar así, da literatura galega, non? Porque nos falaches das Irmandades da Fala, falachesos agora tamén do grupo Nós, que comprende a moitísimas persoas escritoras, polo tanto, é o que dicías ti, non estaríamos aquí toda a tarde, parte da noite, falando precisamente de quen participou neste grupo. E a parte do grupo Nós, temos que destacar algo máis neste século XX, antes da chegada, antes da Guerra Civil no 36? Ben, sí, claro que sí, se che parece, penso que podemos dedicar uns minutos a outro gran fito histórico deste momento, que é a fundación, a creación do Seminario de Estudos Galegos, pero antes diso, enlazando co que tan interesantemente contaches, quero simplemente deixar nesa cauda que dixeches moi ben. Ti, que és ademais unha gran especialista en sociolingüística, sabes perfectamente que moitos dos primeiros traballos, por exemplo, de sociolingüística, a sociolingüística van la let, pero entendámonos sociolingüística, pero de dafoloxía, de matemáticas, de bioloxía, de disciplinas que aínda hoxe, no 2024, é complicado atopar en galego, ou que se atopan materiais, pero que tamén se atopan moitos outros, xa non son castelán, que, vai de seu, porque vivimos no estado que vivimos, senón moitas veces directamente en inglés, ou en francés, ou en alemán, ou noutras linguas que son linguas coiné de o científico internacional, non? Entón, non é tan frecuente, tan frecuente. Sí que hoxe temos moita poesía en galego, temos moita narrativa, pero non oxalá se publicaran 50 libros de edafoloxía en galego todos os anos, pero non é así. E estas xentes de Nós
e en xeral de toda a época nos, das Irmandades e tamén do Seminario de Estudos Galegos do que imos falar agora, viron moi claro. Xeron, aquí hai que facer unha planificación cultural. Unha planificación cultural. Esta peza falta e temos que, como país, como cultura, como terra, temos tamén que dotarnos deste elemento de, pois iso, de cultura, non? De expresión. E ben, justamente nesa liña está o terceiro gran momento, a terceira grande institución dos tempos da preguerra, que é o Seminario de Estudos Galegos, que se funda un 12 de outubro do ano 1923. Así que hai uns meses, celebramos o centenario da fundación do Seminario de Estudos Galegos, que ademais tivo unha constitución moi emblemática, neste caso nun espazo moi simbólico, que foi na parroquia de Ortoño, no concello de Ames, pertiño da cidade de Santiago de Compostela, nunha vivenda das tías paternas de Rosalía de Castro. Entón, as persoas que fundaron o Seminario de Estudos Galegos quixeron con ese signo inserirse no gran río da historia, da recuperación, do renacemento, do rexurdir de Galicia, que xa abrira a propia Rosalía de Castro en 1863. Porque foron poñer, por dicirlo así, de modo simbólico, a pedra fundacional do Seminario de Estudos Galegos, facer a primeira reunión do Seminario de Estudos Galegos nunha casa no que ela pasara algún tempiño, que era unha casa das súas tías en Ortoño, non? No Val da Maía. E desde ese momento, pois, botou a andar a historia dos Seminarios de Estudos Galegos, que despois xa tivo sede en Compostela, na zona, nucleada ao redor da Universidade de Santiago de Compostela, porque o Seminario de Estudos Galegos era unha institución universitaria que, de algún modo, tamén produciu un novo cambio de velocidade, unha subida da aposta da dignificación da cultura de Galicia. As xentes do Seminario de Estudos Galegos entenderon que non só había que facer escrita en galego de todo tipo, evidentemente de ficción literaria, poesía, narrativa, teatro, ensaísmo vario, senón que todo iso debía de estar na máxima institución do saber do país e de calquera país, que en principio son os estudos superiores e a universidade. Inda hoxe no mundo segue sendo así, non? Os estudos superiores son os estudos universitarios. Entón, o Seminario de Estudos Galegos adquiriu ese rango. Era un centro de estudo universitario, dependente que daquela era a única universidade existente en Galicia. Hoxe hai a Vigo, da que ti és membro, Noelia, tamén hai a Universidade da Coruña, pero naquel momento a única universidade era a Universidade de Santiago de Compostela, a USC, que é unha entidade de coñecemento centenaria, semimilenaria, porque xa cumpriu máis de 500 anos. É unha das máis antigas universidades de territorio español e de Europa, non? Porque antiga é tamén Compostela, e o seu centro de saber vai consonte a ela, non? Ben, pois a Universidade de Santiago é onde asenta o Seminario de Estudos Galegos. E ao seu redor, pois, grandes sabios dese momento. O primeiro presidente histórico foi Salvador Cabeza de León, que era xustamente catedrático de literatura na Universidade de Santiago de Compostela, e con el, pois, históricos que deron grande luz á cultura de Galicia ao longo de todo o século XX, non? Xentes moi variadas. Algunhas, naquel momento, eran moi noviños ou moi noviñas, non? Pois, case de 15, 16, 17 anos, pero xa estaban neses tempos iniciais do seminario. E, por suposto, todos os xa veteranos que se sumaron de
promocións ou de iniciativas anteriores. Aí estaban, pois claro, os Lugris Freire, dos que falei antes, os Carré, etc., que viñan do tempo das Irmandades da Fala, os Risco, os Castelao, os Otero Pedrallo, que viñan pois do grupo Nós, non? E os máis novos que se sumaron neste momento, como podían ser pois xentes que celebramos co Día das Letras Galegas nos últimos anos, Antón Fraguas, pois Xosé Filgueira Valverde, Ricardo Carballo Calero, Francisco Fernández de Riego, que eran moi noviños. Cando se fundou o Seminario de Estudos Galegos eran rapazolos e foron incorporándose a medida que transcorriron os anos do seminario, que se estenderon nesa primeira etapa histórica entre o ano 23 e o 36. Hai que pensar que Francisco Fernández de Riego, por exemplo, naceu no ano 13, ou seja que cando se funda o Seminario de Estudos Galegos tiña 10 anos. Bueno, pois ele incorporouse, falo ahora de memoria, pero debeu ser no ano 28, 29, 30, é dicir, tiña 15, 16, 17 anos. Pero ainda así segue sendo admirable que un rapaciño con 16, 17 anos se sume a esta corrente de ilusións do galeguismo orgánico, neste caso nun gran centro de saber como é a universidade, que catalizaba o Seminario de Estudos Galegos. E o Seminario de Estudos Galegos vai seguir traballando nesa aposta pola ciencia en galego, desde a universidade, claro. Ten unha estrutura en seccións nas que se organizaban grupos de traballo de sabios que o que facían era promover justamente investigacións de altísimo nivel, perfectamente científico, claro, nesas disciplinas. Entonces había unha sección de arqueoloxía, historia e prehistoria, había unha sección de literatura, había unha sección de ciencias naturais, había distintos tipos de seccións, e en cada unha das seccións as persoas que estaban encargadas das mesmas pois facían investigacións, como digo, utilizando toda a mellor bibliografía existente no mundo naquel momento, en outras linguas, para avanzar nos seus estudos, e incluso facían traballos de campo. Son moi famosas as xeiras, as viaxes de investigación do Seminario de Estudos Galegos, porque sobre todo... As estadías de hoxe en día, non? Efectivamente, as estadías universitarias de hoxe en día, cando imos visitar a colegas, pois, que sei, para aprender da sociolingüística dos distintos idiomas que hai no Reino Unido, e vamos a Oxford a ver que nos contan ali do Scottish, ou do gaélico irlandés, ou do que sexa para entender a súa situación lingüística. Bueno, pois daquela facíanse así, fixéronse moitas visitas, moitas investigacións de campo por todo Galicia, sobre todo nos ámbitos da prehistoria, da etnografía e da historia, e hai hoxe publicacións que recollen aquelas investigacións das mulleres, algunhas había, non demasiadas, pero había mulleres nos seminarios dos galegos, e sobre todo homes, era aquel tempo do patriarcado, do Seminario de Estudos Galego, non? E aí aparecen, bueno, hai uns cadernos incluso do Seminario de Estudos Galegos. Desculpa, Armando, ¿sí? Desculpa que te atalle, porque precisamente agora estabas entrando en materia, non, sobre o que facían o labor e tamén o que publicaban no Seminario de Estudos Galegos. Fíxate que o situaches nesta Universidade de Santiago de Compostela, pero temos que facer a pausa para ir á publicidade, pero continuamos a seguinte hora. Así que quedademos con todos estes datos que acaba de tirarnos Armando, quedademos con este momento histórico no que nos atopamos preguerra, e dicir, atopámonos nestes momentos antes do 36, en concreto no ano 1923, sí, que xusto o ano pasado celebramos o centenario do Seminario de Estudos Galegos. E, para a segunda parte, seguimos escoitándote sobre o seu labor e sobre a súa importancia nas nosas letras. Así que agardamos que esperedes por nós un minutiño, sí? Ata ahora. Perfecto. Chámome Estefanía, teño 35 anos e vivín 7 anos en Xenebra, Suiza. Eu criei-me aquí na Laracha e cando terminei a carreira en 2010 tiñamos, xunto coa miña parella, en mente buscar unha oportunidade profesional fora.
A miña parella saiulle un contrato de investigación na Universidade de Xenebra e os dous pois, viaxamos aló para comenzar a nosa vida aló. Nos marchamos coa idea de volver. Ao principio pensábamos pois, en irnos un ano ou dous fora e ao final o tempo vai pasando e cada vez volvese máis difícil retornar. Cando coñecín o programa BEME, pois vin unha boa oportunidade pois para poñer unha data de saída. Apunteime no mestrado de Banca e Finanzas da UDC. Ese ano pois, dediqueino a facer contactos no sector e ademais a certificación que eu tiña en Suiza para traballar non era válida en España e o mestrado é o título que me abriu as portas a poder traballar no sector bancario actualmente. Ao cabo duns meses atopei traballo nunha entidade financeira na Coruña, tiven dous cativos, Lois e Isabela, e a miña parella tamén puido volver, retornado, teletraballando, e establecémonos aquí e estamos moi contentos. A min unha das cousas que me daba máis medo cando deixei Suiza era non saber que ia facer ao chegar aquí, deixar un traballo e comezar a buscar traballo. Pois se xa ves que un proxecto de facer un mestrado acompañado por personal da oficina de retorno que te axudan con todos os trámites, pois fan que esa decisión sea máis sinxela e que ao final, eu creo que a tomas antes e dunha maneira máis fácil. Non cambiaría por nada a decisión que tomei de volver, porque vivir neste entorno é un privilexio, estar cerca da familia é un privilexio, e oportunidades moi bonitas tamén as hai aquí. Ben, que tal? Aquí seguimos nesta segunda parte. Estiven vendo así en diagonal o que nos ibades dicindo polo chat e lembrovos que tedes liña directa con Armando que vai estar con nós esta segunda hora tamén, así que aproveitade porque non todos os días, xa sabedes, temos a un especialista como a él para conversar así tan directamente, así que aproveitade e ide escribíndonos por aí as dúbidas que teñades. Con todo, pola miña parte, tamén lembrarvos unha vez máis que tedes os materiais descargables desta sesión 17 con máis información con información lingüística sobre usos da lingua galega e máis sobre enlaces de interese, como sempre, onde tamén tedes o blog de Armando Requeixo, moi interesante, moi recomendable, que podedes utilizar tamén como materiais de lectura para ter eses outros recursos de lectura en galego e, por que non, seguir aprendendo de lingua e cultura galegas. Como vos dicía, como seguimos aquí con Armando, o último do que nos falou nesta primeira parte da clase foi do Seminario de Estudos Galegos. Lembradevos que viñamos desta primeira etapa do século XX, onde nos citou e falou pormenorizadamente desa xeración nós, das Irmandades da Fala. Agora dos Seminarios de Estudos Galegos pechamos esa primeira parte e diría que o devir histórico que nos leva a seguir falando de literatura neste século XX sería, se non me equivoco, a creación, o xurdimento, de algún xeito, mellor que creación, da Editorial Galaxia. Lembradevos que despois deste Seminario de Estudos Galegos do ano 1923, chega unha época pois que seguro que todas e todos coñecedes, como foi a época da Guerra Civil, non? Que tivemos do 36 ao 39, pero despois de iso, aínda que despois da Guerra Civil viu unha ditadura, aínda así aconteceron cousas en materia de lingua, en materia de literatura tamén. Así que aquí nos quedaramos, Armando. Non sei se nos queres seguir contando, tirando deste fío conductor histórico e literario do que estábamos desfrutando. Pois sí, pareceme unha proposta estupenda que sigamos no punto que indicas, Noelia, facendo este percorrido hasta chegar a hoxe, ao 2024, e probablemente o gran momento do século XX, despois dese período pois arxente o que é o tempo da República ata o ano 36, ata o 18 de xullo 36,
pois sería o xurdimento, como ben anunciabas, da Editorial Galaxia no ano 50. Antes diso, claro, acontece a gran debacle, ese trienio nefasto entre o 18 de xullo de 1936 e o 1 de abril de 1939, que, como saberán tantas persoas que nos están escoitando, pois foi un período moi difícil da historia non só de Galicia, senón de España e de Europa en xeral, cos prolegómenos dunha Segunda Guerra Mundial escenificados na propia Guerra Civil Española, onde todo o que se estivera construindo de alguna maneira nese primeiro tercio do século XX esfarela, queda en stand-by, bueno, a cultura galega, a cultura sinadamente identificada a través da súa lingua e da súa tradición e do seu herdo, pois tamén sofre un embate tremendo, como outras culturas peninsulares, irmás, o caso daquelas que non se vehiculan en lingua castelá, porque o novo réxime entendía que España era unha grande e libre, e, polo tanto, dentro de unha grande e libre só había unha lingua, que era o castelán, e o catalán, o vasco, e, bueno, outros idiomas quedaron abeirados, é o que lle pasou tamén a Galicia. E houbo que recuperar o paso. E o modo de facelo, o modo que atoparon os galeguistas da posguerra, de volver a conseguir manter, digamos, a cadea interxeracional de transmisión pois da historia e da esencia e do herdo de Galicia, foi sendo posibilistas. O réxime de Franco nos primeiros anos 40 foi moi duro, moi vixiante de calquera cousa que se apartase do que se entendía que era a cultura pois expresada regulamentariamente, e aí non entraba moito nada que tivese que ver co galego, e ante ese panorama, digamos, social ou sociopolítico adverso, os galeguistas o que pensaron é que había que utilizar estrategias culturalistas. E o mellor modo, tal vez, era crear unha editora que conservase como nunha especie de reservorio as esencias daquilo que estiveran construindo pedriña a pedriña antes da guerra e desde o rexurdimento, desde o século XIX. E créase tamén nunha data moi sinalada, o 25 de xullo de 1950, gustanos moito esas datas moi simbólicas, neste caso o Día de Galicia, ou se queredes o Día de Santiago Apóstolo, o Día da Patria para outros, o Día de España para incluso para outras persoas. Pois ese 25 de xullo é o día que simbólicamente se constitúe a Editorial Galaxia, que é moito máis que un editorial. É verdade que é un editorial, ese, digamos, pois, columna vertebral do seu exercicio, vamos, da súa presenza social, pero en realidade Galaxia era unha idea de país, era unha plataforma transversal na que sumaron forzas todas as vellas e os vellos galeguistas para volver a botar a andar o tren, a locomotora da cultura de Galicia. E aí a proba máis evidente de que se trataba, digamos, de recuperar o que antes da guerra se estivera facendo é que o primeiro presidente, o primeiro director histórico, presidente da Editorial Galaxia foi Ramón Otero Pedrallo, que era unha das grandes voces, o Petrucio por excelencia da cultura de Galicia no ano 1950. E ao redor del, pois toda unha inteligencia, como digo, de galeguistas que empuxaron con forza para que este proxecto tivese viabilidade. E eu quero aquí significar pois a tres persoas. Xaime Illa Couto, que era pois o ideador, o viabilizador, o que fixo, digamos, a estrutura económica e sostible desa plataforma, e tamén lle imprimiu carácter ideolóxico, por suposto. Francisco Fernández de Riego, que é unha figura descomunal da cultura de Galicia dos últimos 100 anos, que era, se queredes dicilo así, o executor, a persoa activa, proactiva, a persoa que levaba adiante todo aquilo que Galaxia ideaba e que de algún modo pues, coordinaba, non? E despois Ramón Piñeiro, que era a gran mente pensante, o gran ideólogo, o gran filósofo transcendente que de algún modo pues, creaba todo o tecido de ideas
que Galaxia sostiña. Esas persoas, o Tero Pedrallo dun modo máis simbólico, pero sobre todo Xaime Illa Couto, Francisco Fernández Riego e Ramón Piñeiro, son os verdadeiros artífices desa nova recuperación, dese, se queremos dicilo así, segundo rexurdimento da cultura de Galicia, tras o desastre da Guerra Civil, que se produce con Galaxia. E, dentro deste rexurdir, hai tamén un momento moi fulcral, que é a creación, primeiro, dos cadernos Ramón Piñeiro nos anos 50, e, sobre todo, da revista Grial, que ainda hoxe sigue publicándose, que é a revista decana das revistas de cultura en Galicia, que se publica desde 1963, dicir, xa ten máis de medio século, publicase trimestralmente, 4 números ao ano, e xa van no 241, ou seja, que é un buque insignia da cultura de Galicia, pedra ou alfalla, precisamente, mascarón de proa dese movimento de Galaxia que chega ata os nosos días. E de feito, xa que nos falas da revista Grial, dicirlles a xente que nos escoita que poden entrar na páxina web da revista e conseguir facerse cos números, dende os máis actuais ata os máis antigos. E aí hai, claro, moitísimas cousas moi interesantes e moi relevantes tamén da propia historia de Galicia, non? Porque, como dicías, esta guerra civil e a posterior ditadura e todas os movementos sociopolíticos que se van producindo ao longo da historia, claro que se reflexan e teñen que notarse, non? Tamén nos movementos literarios. Neste caso, digamos que falamos da fundación ou da creación desta editorial Galaxia como un xeito de salvagardar ou de, non sei, salvar e coidar eses avances que xa se fixeran antes da guerra e de seguir producindo e reproducindo cultura, pero que non só, digamos, serviron para salvala, non? Senón para despois seguir reproducíndoa e producindo ata os nosos días, porque seguimos falando tanto da revista Grial, por exemplo, como da editorial Galaxia ou como de outras asociacións ou, non sei, empresas en sentido amplo que xurdiron neses momentos e que seguen ata o día de hoxe. Isto é moi importante, non? Sí, en realidade Galaxia como dicimos, unha idea de país, non son unha editora, e a Galaxia debemos moito. Sen exagerar, podríamos dicir que case se podería, igual que falábamos de época nós, xa o fixou algunha persoa, igual que falábamos de época nós para a época de comezos do século XX hasta a Guerra Civil, podería perfectamente, e o propio Fernández Río escribiu un libro nese sentido, titularse ou chamarse a Galicia do 1939, da posguerra, ata a Galicia da transición, da morte de Franco en novembro do 75, a época Galaxia. Porque eles volveron a reconstruirlo todo. A narrativa, a poesía, o teatro, todo o que coa chegada da Guerra Civil pois quedara, como digo, truncado, eles volveron a recompoñer. Hai que pensar que, por exemplo, a xentes de Galaxia, ou en Galaxia, na editorial Galaxia, aparece a colección Solnés, onde están publicados todos os grandes poetas galegos da segunda, do tempo, digamos, da longa noite de pedra, do tempo que durou os 40 anos da ditadura, non? Aí apareceron poemarios de Aquilino Iglesias Alvariño, de Antón Tobar, María do Carme Krukenberg, Miguel González Garcés, Celso Emilio Ferreiro, Xosé Díaz Jácome, Manuel María, Salvador García Bodaño, sería infinita a lista. Todos os grandes títulos, os títulos clásicos da literatura, da poesía galega dos anos 50, dos anos 60 e primeiros 70 están publicados en Galaxia, que era, como digo, a gran editora de referencia. Pero non só a poesía, seguindo coa tradición do rexurdimento e da preguerra, senón a narrativa. Eles son os artífices tamén da recuperación da narrativa. Hai que pensar que a mediados dos anos 50 aparecen figuras como Ángel Fole, que publica en 1953 A luz do candil en Galaxia, en 1955 Terra Brava, figuras extraordinarias, incomparables da nosa escrita do pasado século, como Álvaro Cunqueiro,
Álvaro Cunqueiro publica Merlín e familia en Galaxia no ano 1155, pero os seguintes anos as crónicas dos Ochantre, Se o vello Sinbad volves ás illas, un clásico do teatro galego como é o Príncipe Don Hamlet, o Don Hamlet, Príncipe de Dinamarca, non? O incerto señor Don Hamlet, Príncipe de Dinamarca, a ver se digo ben o título inteiro. E tamén, por suposto, aparecen coleccións que dan cabida aos novos escritores que estaban aparecendo, non só os clásicos, os máis veteranos. É o caso da colección Illa Nova de textos para mozas e para mozos daquel tempo, e aí, por exemplo, aparece unha figura como é a de Xosé Luis Méndez Zorrín, afortunadamente hoxe entre nós, e que é un clásico en vida, un dos grandes, entre os grandes da literatura galega. Publica aí o Percival e outras historias tamén, un texto seu primeiriño, cando era un mociño, non? E ao pouco tempo aparece tamén a figura de Carlos Casares, que é outro grande tamén da historia da literatura galega, e que despois incluso tivo responsabilidades na propia Galaxia. Por lo tanto, este é un momento no que a editorial Galaxia, de algún modo, o que fai é acendrar ao seu redor todo un grupo de persoas que con maior ou menor afinidade suman forzas para soster ese fío, esa continuidade na historia de Galicia, na historia cultural en xeral, e a través da cultura manter viva a esencia de Galicia, e manter viva o que somos, e legárnolo, pasarnos o relevo, dirían os casteláns, el testigo, entregarnos o testigo para que nos continuásemos xa despois da transición, nos comezos deste século XXI, traballando nesta mesma liña. Fixadevos que non era, que xa falábamos non na hora anterior, que non era ás veces nada doado poder publicar en galego na actualidade, pois imaginadevos nesas épocas, non? E aí aínda cobra máis relevancia aínda, se cabe, toda esta época Galaxia, non? Da que nos fala Armando. Precisamente as coleccións das que tamén nos estabas dando, das que estabas a dar conta, son tamén centrais, non? Na historia da literatura galega, e grazas a esta iniciativa, pois podemos contar hoxe con unhas, creo que con un forte xa tecido editorial, non? En Galicia, con coleccións e con outros recursos e tamén moi importantes que nos fan en materia de lingua, se queres, e tamén transmisión e da cultura, pois unha peza xa bastante forte, non? Sobre todo se temos en conta de onde vimos, que lembradevos que non todo foi tan sinxelo, non? Como se pode contar ás veces en poucos minutos. E precisamente que falabas desta época, non quería, época Galaxia, foi como te referiches a todo este tempo, igual resultaba tamén relevante que, ademais, como ti és unha persoa experta no tema, falarnos da figura de Penzol e de como naceu neste arredor do ano 63, se non me equivoco, a fundación que leva, ademais, o seu nome moi ben sellado precisamente a este movimento da etapa Galaxia da que nos estás a falar, non, Armando? Pois sí, de alguna maneira, se a editorial Galaxia pois era, como digo, a locomotora de toda esta recuperación, a Fundación Penzol era a súa irmá xemelga. De feito, as estruturas da Fundación Penzol, ainda hoxe en día, e da editorial Galaxia son vasos comunicantes, os consellos de ambas estruturas pois teñen persoas en común e de algún modo retroalimentan a súa actividade a prol da cultura de Galicia, da lingua e da literatura de Galicia. Fermín Penzol era un galeguista histórico que por amor a Galicia foi desde moi novo atesourando unha inmensa, unha abrallante colección de materiais de fondo galego, materiais sobre todo bibliográficos, pero tamén de outra índole, cartográficos, documentais, manuscritos, etc. Desde antes da guerra, e chegados aos anos 50-60, despois de décadas de coleccionismo, ele era un coleccionista privado, se quere dicirlo así, era o de feito, pois ele estima que ten que de algún modo reverter ese traballo de recuperación e de conservación, de preservación de materiais históricos que estivo facendo
pois da escrita galega de todo o tempo, tiña que, de algún modo, cristalizar nun espazo que fose público, que fose de acceso á cidadanía. E, pola súa amizade ca figura de Ramón Piñeiro, decide, a mediados dos anos 50, pois doar todo ese fondo, como digo, precioso, que tiña desde textos medievais ata as últimas publicacións que estaban aparecendo en Galicia, de miles realmente de exemplares, a un espazo que, como digo, revertese na cidadanía galega. E é cando as xentes de Galaxia crean toda unha logística e institúese en Vigo, no ano 1963, a Fundación Penzol. A Fundación Penzol hoxe sigue evidentemente activísima e é xunto coa Biblioteca da Real Academia Galega, a da Universidade de Santiago de Compostela e a do Instituto Padre Sarmiento, que son os herdeiros naturais do Seminario de Estudos Galegos, é unha das grandes 4 bibliotecas históricas de Galicia, de libro e de materiais en galego. E iso é algo que nace justamente pois deste entendemento e deste unir forzas, arrimar o ombreiro que fixeron as mulleres e os homes de Galaxia nese tempo tan difícil para que chegase a nós todo aquilo que se non fose pois, por esta generosísima vontade que eles imprimiron, pois probablemente se tería perdido no tempo e non o conservaríamos. E despois, comentabas tamén, Noelia, despois dese tempo de Penzol e de Galaxia, a partir do ano 75, claro, a circunstancia xa cambia, comezan os tempos de transición e o labor, como digo, bueno, pois, máis que plausible, máis que admirable, da Editorial Galaxia sumáronse outras editoras que hoxe xa tamén son vedrallas, son veteranas, porque as décadas foron pasando, os lustros foron indo, a finais dos anos 70, pois, aparecen edicións do Cerne, a editorial Edicións Xerais de Galicia, que é outra das grandes editoras do país, que nace justamente pois, a finais dese tempo, no ano 79, a principios dos 80, cando empeza a publicar con forza, e outras que empezaron tamén por eses tempos, finais dos 70, primeiros 80, como a editorial Sotelo Blanco, que despois parou o seu facer, Edicións do Castro, a seguinte, digamos, en veteranía despois da propia Editorial Galaxia, e moitas outras que se foron sumando na Galicia dos 90 e dos primeiros 2000. E para que se fagan unha idea de como Galicia foi dando pasiños e a cultura e a literatura de Galicia pois hoxe afortunadamente esponxou e medrou, hai que ter en conta que na Galicia da primeira metade do século XX podíanse publicar 8, 10, 15, 20 libros ao ano, vale? Dependendo dos anos. Hoxe podemos dar cifras bastante precisas, porque no Centro Ramón Piñeiro para a Investigación en Humanidades hai un proxecto, os informes de literatura, que mapean todo o que se escribe, todo o que se publica en literatura galega, teñen listados todos os libros que aparecen de ficción, de creación en galego o ano, ben, pois, entre novelas, poemarios, obras de teatro, libros de ensaio, etc., en Galicia publicanse aproximadamente cada ano, agora, 21, 22, 23, 24, máis ou menos, redondeando, uns 2.000 libros ao ano. Entón, se comparamos isto co que pasaba hai 50, 60, 70, 80 anos, pois decatámonos de que, cando moitas veces temos ese puntiño derrotistas, de decir, a cousa non vai ben, hai que traballar máis, isto está escuro. Ben, de 20 a 2000, creo que as cifras nos dan idea de que algo estamos facendo ben, e que podemos facelo aínda mellor. Xusto, que importante non quedarnos con esta última mensaxe, este dato que nos traz tamén, que ben traballan nese centro Ramón Piñeiro, non? Bueno, son o secretario, non podo falar do centro, non? Claro. No, pero ademais estudan estas cousas, sí, estudamos. Exacto. Moi importante tamén o labor que se realiza tamén aí. Por suposto, xa que nos falabas destas bibliotecas, non, destes fondos tamén
que moitas persoas podemos ou tivemos a sorte de consultar, eu animo vos a que cando veñades por Galicia, as persoas que nos estades a escoitar, pois que tamén vos paseedes polas bibliotecas, por exemplo, as que nos dixo Armando, a da Fundación Penzol, que está aquí en Vigo, é ademais un edificio ben bonito, podedes aproveitar para ver esta magnitude, non, de volumes, de obras que hai aí recollidas. Con todo, estánme dicindo que temos algunhas preguntas, así que imos dando paso e despois seguimos charlando. Que che parece? Paréceme perfecto. Pois a ver que preguntas temos por aquí. Non sei se as podemos ir vendo. Como habitualmente, se non vou vos lendo eu, Armando, e imos comentando. Pero normalmente está moi ben montada a logística deste curso porque temos un labor de produción magnífico por detrás, que ti ademais es coñecedor disto, e xa nos poñen as preguntas na pantalla para que poidamos consultalas. Entón agardamos a que nos las deixen. Senón nos seguimos falando, que temos corda para rato. Creo que os dous, ademais. Mentras tanto, aproveito para dicirvos que despois tamén falaremos contigo, Armando, sobre isto, pero aproveito para dicirvos a xente que está desde outro lado da pantalla que a semana que ven, xa que falamos, que hoxe falamos de moitas datas, non? E falamos de autoras e de autores, falamos de publicacións e demais, e falamos tamén do ano 1963, xa sabedes que relacionado con diferentes cousas das que nos falou Armando, e unha delas tamén é que o ano 63, como vos dicíamos antes, o 1963, foi o primeiro ano no que se celebraron as letras galegas, e precisamente ese 17 de maio segue a ser o día, polo tanto, no que celebramos as nosas letras, e xa sabedes que cae a semana que ven. E casualidade ou non, resulta que Armando é un especialista na obra da autora homenaxeada nestas letras, Luisa Villalta. Polo tanto, se tamén queredes facerlle algunha pregunta, algunha proposta, petición ou demais, tamén podedes aproveitar para poñérnola por aí e nos agora vos atendemos. Non sei se xa están en marcha as preguntas ou a ver como procedemos. Si ben, mentres van aparecendo as preguntas, ti decíalo moi ben, Noelia, eu estarei encantado se queredes nesa última parte logo de falarmos un pouquiño de Luisa Villalta, que é a autora que conmemoramos neste 17 de maio de 2024. Se queredes contovos algunha cousiña da súa vida, da súa obra, para que as persoas que a mellor estean menos familiarizadas, xa que estamos no mes das letras, no ano, que é o ano Luisa Villalta, e que eu, bueno, pois escribín moitas cousas sobre a autora, e que podo, bueno, pois a mellor responder algunhas curiosidades que teñen as xentes que nos falen, que nos escoiten, quero dicir. Sí, seguro que sobre iso vai haber preguntas, porque ademais non está de máis tampouco lembrar que este ano, aínda que son unhas letras, pois digamos que é unha celebración, unha homenaxe que facemos todos os anos, pero este ano é máis especial, se cabe, se mo permitides tamén, porque é a sexta, se non me equivoco, a sexta muller homenaxeada no Día das Letras, que non houbo moitas, como vedes pois ás veces un pouco unha asignatura pendente esta visibilización das autoras, non? Nada, sí. Para que teñades unha idea, as homenaxeadas foron Rosalía de Castro, está seguro que xa a coñecedes moitísimo, Francisca Herrera, creo que foi a segunda persoa, María Mariño, María Victoria Moreno, Xela Arias e agora Luisa Villalta, para que vexades que tamén temos aí representación feminina. Querías dicir algo, Armando, e atalleite? No, e o que ti acababas de dicir, que ten a historia escríbese ás veces así, e afortunadamente nos últimos anos estamos a Real Academia Galega está compensando
equilibrando xenéricamente as designacións. Bueno, levan 61 anos, levamos 61 anos celebrando o Día das Letras Galegas e hai 6 mulleres. Eu quero pensar que nos vindeiros anos cada vez haberá un equilibrio maior. E Luisa é a sexta, efectivamente, e ademais é a sexta con moita forza, con moito pulo, porque unha cousa, mentras imos agora recuperando as preguntas, e creo que vamos contestar a primeira, pero un apuntamento que fago moi rápido, que é unha curiosidade que a mellor as persoas que nos escoitan non saben, e está chamativo dicilo, é que para que un autor, unha autora do pasado mereza a distinción de ser homenaxeado co Día das Letras Galegas, ten que cumprir unha serie de requisitos, teñen que ter pasado 10 anos desde o seu pasamento e demais, pero o imprescindible é que ten que haber como mínimo 3 académicas e académicos que fagan a proposta da posibilidade de que en votación do plenario se escolla ese autor ou autora para homenaxear, non? Hai unha votación, é unha especie de como se fora Eurovisión literaria, vaise votando as candidaturas hasta que a máis votada é a que se decide que será o autor ou autora a homenaxear o Día das Letras Galegas do ano seguinte. Ten que haber, como digo, 3 persoas, 3 académicos ou académicas que avalen a proposta. Hai 30 académicos, son o total de académicos e académicas que hai. O normal é que cada proposta sume 3 avais. Ás veces, se hai moito entusiasmo, 4 ou 5 persoas que presentan esa candidatura. Normalmente nunca máis de 3, 4, 5, como moito. Este ano houbo 10 académicas e académicos, o ano pasado, 23, vamos, que propuxeron para o 24 a Luisa Villalta. Eu creo que é moi chamativo, moi notorio, e que bateu a plusmarca de, digamos, apoio para que a celebrásemos este ano. E ben, creo que hai aí unha pregunta, comentario dun amigo, Efectivamente. Parece que nos coñecemos. Fernando Mosquera, creo, non? Iso parece, tes aquí un coñecido, sí. Creo que é un amigo, neste caso de Baires, de Buenos Aires, co que coincidín. Eu tive a fortuna de estar polo menos un par de ocasións na Feira do Libro de Buenos Aires, que é unha das grandes feiras do libro de América e do mundo, e ali sempre hai representación galega, hai un stand galego da Xunta de Galicia que nos representa maravillosamente, e van escritoras, escritores, estudosas da literatura galega, a convivir, a divulgar, a proxectar, a dar a coñecer a nosa literatura e a nosa cultura. Eu tive unha fortuna de facelo nun par de ocasións, nalgúna delas coincidín con Fernando Mosquera, que ademais nos conta aquí que ten a súa avoa materna era Requejo, que efectivamente é o mesmo apelido. O meu apelido Requeixo ten unha forma en castelán que é Requejo, e despois hai unha forma hibridada que non é exactamente nin galego nin castelán, ainda que hai moita xente que está así inscrita nos rexistros, que é Requeijo, non? Que é esa forma intermedia. En castelán sería Requejo, en castelán normativo, para entendernos, e en galego Requeixo. E aproveito para dicir, porque mo pregunta, mo di moita xente, unha amiga, e ao mellor Fernando lle gusta sabelo agora, o meu nome, o meu apelido, ten coincidencia con substantivo común en galego. O Requeixo en galego é o que en castelán chaman requesón, que é un doce, pero tamén significa outras cousas. De feito, o meu apelido non ven de aí. Un requeixo en galego, ademais de ser o requesón, logo en castelán, un requeixo en galego é un terreo en pendente, unha lomba, unha lombiña, que acaba nunha pequena chaira onde están as casas. E iso é o que significa no meu caso. Os meus devanceiros pola parte paterna viven nun lugar que se chama O Requeixo. Hai moitos sitios en Galicia, bastantes sitios que teñen este topónimo, O Requeixo, e iso é o que significa o meu apelido. O sea, que eu sería algo así como Armando Lomba ou Armando Lombiña. E tamén sería a avoa materna de Fernando Mosquera, o que aproveito para saudar nesta distancia interoceánica. Fíxate, Fernando, que sorte ter Armando aquí, non? Que ademais nos fixo unha cartografía rápida, unha viaxe, non? Pola toponimia, pola historia do apelido,
que ademais, efectivamente, compartides. Precisamente, Armando, en algunha sesión falamos sobre esta castelanización, non, dos apelidos, que tamén foi consecuencia histórica, non, das épocas sociais, políticas e históricas en moitos casos que sufrimos en Galicia. Precisamente que nos trouxeras o teu propio exemplo, pois serviu aínda máis para ilustrar isto do que en algunha ocasión falamos. Creo que hai máis preguntas por aquí para ti. Así estou vendo aí unha, non sei se ti tamén o ves, Noelia, creo que, sí, sí. Sí, unha cousa que apunta moi interesante, por certo, Guillermo González Machado, ou Guillermo González Machado, se queres pronunciar a esa galega, non? Que apunta, anota se houbo ou hai algún tipo de conexión entre a Renaxenxa catalá e o resurdimento, o renacemento galego. Boa pregunta, sí. A persoa axeitada, ademais. Efectivamente. Claro, entón, pois eu teño que dicirlle a Guillermo que sí, que efectivamente hai unha conexión, un fío de conexión directo entre a Renaxenxa catalá e o Renacemento galego. E ademais agrádame moito que me pregunte Guillermo estas cousas, porque, aínda que non ten por que sabelo Guillermo, e a mellor moitos dos que están aquí, eu son fillo de migrantes que emigraron a Cataluña e que retornaron, así que tamén sinto esta cordialidade desta conexión irmandada galego-catalá ou catalán-galego, non? Fixadevos ata que punto os camiños da cultura e da literatura catalá no século XIX e galega, e non só, andaron en paralelo, que no ano 1859 en Barcelona celebranse uns xogos florais que eles chamaron Jocs Florals, que como se di en catalán, bueno, para recuperar o idioma, visibilizar, dignificar o uso do catalán. E aí estaban xentes pois, moi coñecidas, como Farul, Balaguer, bueno, catalanistas daquel tempo moi célebres, e celebran, pois iso, un gran concurso, que iso que eran os Xogos Florais, un concurso, unha reunión, un gran evento da poesía e da escrita catalá, en 1859. Pois ben, 2 anos despois, xustamente, en 1861, na cidade da Coruña, celebranse os Xogos Florais do idioma galego, que se fixeron a imitación dos Jocs Florals que se fixeran 2 anos antes en Barcelona, que a súa vez, por certo, estaban imitando os Xogos Florais occitanos. Así que hai unha especie de efecto dominó, de corrente irmandada, sororizada, se queremos tamén, das culturas peninsulares, que neste caso nos une aos cataláns cos galegos, e hai moitos escritores dese rexurdimento galego que lían, que seguían con atención o que estaban producindo os escritores catalás e viceversa. E houbo contactos, e incluso houbo traducións de textos de escritores cataláns por escritores galegos e viceversa, non? Entón sí que hai unha conexión e hai un camiñar, digamos, de mans dadas que empezou nese tempo con forza e que sigue ata hoxe. E todo durante os tempos, as últimas décadas, estiveron celebrándose anualmente unhas reunións que tamén eran históricas, empezaron antes da guerra, pero sobre todo se cultivaron nos últimos lustros, que son os encontros Galeusca, entre escritores de Galicia, Gal, Eusk, de Euskadi, e K, de Cataluña. Encontros onde eu teño asistido a algúns deles, que son rotativos, cada ano, pues, un ano no País Vasco, outro ano en Cataluña, outro ano en Galicia, nos estivemos encontrando escritores estudosos da cultura catalá, da cultura galega e da cultura vasca, que despois tamén temos encontros con escritores, evidentemente, da cultura en lingua castelá. Polo tanto, hai este camiñar das culturas ou das nacionalidades ou nacións, como cada un queira dicir, da Península Ibérica, que, pois como digo, ten o punto de arrinque, se quere, neste século XIX, de rexurdimento da Renascença, pero que segue ata hoxe. Pois genial resposta, genial pregunta tamén, porque non a través destas preguntas tamén podemos tirar do fío e seguir coñecendo moitos datos moi interesantes sobre a historia do galego neste caso, e da literatura nosa. Seguro que había máis preguntas que non quero ocupar o tempo.
E fíxate, repite unha pregunta este Guillerme, o noso compañeiro, e di como afecta a proposta do binormativismo á literatura galega contemporánea. Ben, pois esta tamén é unha pregunta moi interesante, porque hai que dicir que no xenuíno e particularísimo de valar da nosa cultura, pois ao longo das últimas décadas, cando houbo que, de algún modo, recuperar de xeito, digamos, regulamentado e con apoio oficial a lingua de noso para instituíla e fixala en espazos de uso público referenciais, como son os do ensino, espazos pois de comunicación, etc., houbo que iniciar un proceso que en Galicia non tivera lugar, porque históricamente non houbera xeito de leválo adiante, que é o proceso da normativización do idioma galego. Hai outras culturas irmás, próximas, que nos levaban moita vantaxe porque tiveron unha situación histórica que facilitou pois que iso se fixera moito antes. Pois eu que sei, a literatura e a lingua española tiñan Real Academia desde o século XVIII, dicionarios históricos do castelán desde había séculos, e norma fixada pola que guiarse. Non era o caso de Galicia. En Galicia tivo que facerse todo iso despois, nos tempos da transición, a finais dos 70 e primeiros 80. E aí xurdiu unha dobre posibilidade. Unha posibilidade de traballar con un galego ou con unha modalidade, unha modulación do galego máis próximo á realidade actual, a fala actual portuguesa, e de algún modo reintegrar ou facer novamente converxer as falas que históricamente estaban moi próximas na Idade Media, moitos séculos atrás, e outra posibilidade era partir pois da lingua falada, da lingua que no territorio sostiñan os falantes da actualidade. Bueno, pois as instancias oficiais optaron, había que optar por unha, por razóns, bueno, pois neste caso de criterios científicos que poden discutirse, pero que en todo caso son os da oficialidade, optaron por esta segunda opción do galego identificado ou do galego como un espazo digamos pois en triángulo con outras linguas irmás, como pode ser o portugués por un lado, o castelán por outro, dentro dese diagrama de linguas peninsulares. Pero, no caso a pregunta é iso como afecta a literatura galega? Ben, afecta no sentido de que non todos os espazos teñen a mesma facilidade de convivencia desas opcións creativas. Para o meu caso, eu teño que dicir que leo con comodidade e con agrado en calquera desas modulacións, e que mesmo fago crítica literaria nos medios de comunicación de libros escritos en calquera destas dúas vías posibles. Pero é certo tamén que hai outras compañeras e compañeiros, e hai, sobre todo, instancias e demais, pois que prefiren apostar de un modo máis unificado, máis forte, por unha única vía para non crear unha disgregación social ou digamos, unha situación cacofónica que leve pois a desnortamento. Ao final hai que optar por algo para que haxa unha televisión pública, unha radio pública, uns libros de texto, etc., que estean unificados e que non teñan tanta variabilidade que, como digo, pois desnorten aos rapaces que están estudando ou as persoas que oyen medios de comunicación, etc. Pero é verdade que en Galicia, ainda hoxe, hai dúas opcións, hai unha que é oficial, normativa, e hai outra que convive e que empregan legitimamente moitas escritoras e escritores, e eu xa digo que leo con agrado a produción destas autores e autores que tamén entendo que son de noso, que son galegas e galegos, baixo a súa modulación, e que lle fan moito ben a ficción de Galicia, por suposto, de Galiza. Se mo permites, Armando, xa que falamos deste binormativismo ou desta preferencia, non, pola norma máis tirada cara á lusofonía ou polo reintegracionismo, se queremos chamarlle noutros termos, e se falamos de como influen, como nos preguntaba Guillerme, non, na literatura galega contemporánea, tal e como dicía Armando, hai espazos máis amables, non digamos, ou que acollen de mellor xeito estas producións da norma reintegrada, se queredes chamarlle así.
En concreto, ocórrenseme dúas editoras, xa que falamos de editoras e demais, que serían a Través Editora, que creo que case todo o catálogo recolle obras escritas así, e Laiovento tamén é unha das tamén permite as dúas normas, efectivamente, sí. Efectivamente, para que vos fagades así unha idea, hai mesmo na Universidade Galega hai quen emprega a variante reintegrada para dirixirse ao alumnado e demais. Como a todo, hai xente que o pode aceptar de mellor grau ou non, pero, sí, como di Armando, pois tampouco temos aquí un cisma, non, tremendo con relación a isto. Por se servía de algo, para que consultedes o catálogo destas editoras tamén. Blanca, tennos aquí tamén un comentario. Di, contovos unha anécdota moi significativa que me tocou en Sorte. Cando estiven en Castro Caldelas, na pousada Vicente Risco, a dona contoume que estaba dormindo no que foi o cuarto do escritor Vicente Risco. Parece moi pequena cousa, pero para min foi absolutamente maravilloso. Ali, onde estivo un grande da Galicia, tamén estaba eu. Carai, Blanca, non sei se ao mellor Armando ten algunha anécdota tamén sobre Risco, pero a túa é genial, a verdade. Bueno, pues verdadeiramente é unha privilexiada Blanca, non? Total. E é bonito que tivese esa vivencia. E é tamén, ata certo punto, esperable que aconteza así para a fortuna das persoas que están escoitándonos, no caso de algunhas e de algúns deles, porque os escritores son parte da sociedade e os escritores estaban inscritos na súa terra. E Vicente Risco estivo moi unido á vila de Castro Caldelas, tamén á vila de Allariz, e hai unha gran pegada e un gran recordo dele e da súa familia, que tiña a casa ali, en Castro Caldelas, pois desta familia, da familia Risco, que era unha familia que, bueno, Risco naceu en Ourense, na Rúa da Paz, pero, como digo, ten vínculos de familia coa vila de Castro Caldelas, que é unha vila preciosa do Ourense en galego, igual que tantas vilas que hai por Galicia maravillosas, non? Ben, agrádame saber que hai esa vivencia e que ademais é entusiasta tamén pola parte de Blanca, e eu creo que é simbólico que ela o vivencie, como digo, como unha especie de recibir o herdo, de algún modo, pois iso, testemuñal daqueles grandes próceres do pasado, e sentir que, pois Blanca seguramente sentiu que seguía os pasos, os camiños daqueles mestres que nos serviron de exemplo, non? É bonito que vivamos iso, creo que nos dá cohesión e fortaleza como povo. Totalmente, coincido contigo. Que maravilla. Temos algunha pregunta máis, verdad? Sí. A ver, Lucinda di, cando nena tiña unha mestra e traía nos manuscritos en galego feitos por ela, e teño presente que dicía Ourense terra de poetas, mais nunca escoitei Atenas de Galicia. Que bonito escoitarte nomear tantos nomes que axudaron que a nosa lingua non morrera. Es un grande. Armando, esta é puramente para ti, Eu aquí non teño nada que achegar. Bueno, e para todas e para todos, moitas gracias primeiro, Lucinda, polo teu agarimo e por a confianza nas palabras que eu podo agora humildemente transmitirvos. E sí, efectivamente, ti tamén tiveches pois un galano nesa túa mestra, que está claro que era unha muller admirable, que quería que tamén tiverades cariño do voso, da vosa raíz, e que traía textos para que puderas ler, ademais seguramente de castelán, en outro idioma, non o sei, pero que tamén puderades lelo na vosa lingua, na lingua que era a lingua da vosa xente, non? E si, Ourense foi sempre terra fértil en poetas, non Galicia toda, foi terra fértil en poetas, por máis que Lope de Vega dixera o contrario, non? Eu creo que tiña aí un puntiño de envexa, en Galicia sempre houve xente que escribiu moi ben, e que pintou moi ben, e que fixo moi boa escultura, e moi boas artes en xeral. Non somos mellores, pero tampouco peores que ningún outro pobo irmán, somos un pobo no mundo e queremos achegar o máis bonito que temos, o mellor que temos aos outros povos para convivir con eles e para medrar xuntos, humanamente, non? E si, é fermoso pensar que ademais a historia de Ourense, que é unha historia grande e como dixemos na conversa, pois houve algúns momentos da súa historia, da súa liña cronolóxica, non, que foron especialmente brillantes, e ese
período de principios de século pasado, do século XX, foi realmente extraordinario. Nunha mesma rúa. Isto pasa, hai 3-4 espacios de Galicia que son máxicos, son como unha sorte de triángulo das Bermudas da cultura e da literatura galega. Pasei, por exemplo, Ourense, na Rúa da Paz, na mesma Rúa da Paz, naceron casi en edificios pegados Vicente Risco e Ramón Otero Pedrallo, e ao ladiño tamén estaba moi cerquiña na rúa paralela a casa de Eduardo Blanco Amor, un poquinho máis adiante xa estaba o espazo de Losada Dieguez, de Florentino Cuevillas, pero moi pouco espazo, a mellor en 100-150 metros estaba todo iso. En Rianxo, por exemplo, os que son desa parte de Galicia ou teñen xente por esa parte, na mesma rúa, na Rúa do Medio, naceron Castelao, Rafael Dieste e Manuel Antonio. Eu sempre digo, que bebía a xente desa rúa, que aires pasaban por aí para dar tres inmensos escritores nunha mesma rúa, non? En Celanova, por exemplo, pois criáronse ou teñen a súa raiceira persoas como Manuel Curros Enríquez, que ten unha casa museo, unha fundación ali, a Fundación Curros Enríquez, tamén Celso Emilio Ferreiro, Xosé Velo, Méndez Ferrín, que ten ali raíces, bueno, con Celanova e con Vilanova dos Infantes, e modestamente eu son mindoniense, pois en Mondoñedo, pois tamén temos a Cunqueiro, temos a Manuel Eres Pulpeiro, temos a Antonio Noriega Varela, temos a Lenzo Santar, Xosé Díaz Jácome, tamén nun espazo ás veces pois de 100, 150, 200 metros ao redor da nosa praza da Catedral. Que pasa neses lugares? Pois pasa que aman Galicia intensamente, como aman todas as persoas de todos os territorios da Galicia da Terra e da Galicia da diáspora que nos está escoitando. Se cadra neses sitios hai máis tradición. Medrar sendo unha nena, un neno deses espazos, pois de algún modo tamén te predetermina ou te axuda a que crezas nese humus e a que desde pequeniño te agrade iso, soñes con iso, ames iso, e tal vez, andando o tempo, te dediques a iso. E se cadra esa explicación de que eu ande tamén entre letras, que tiven na miña terra pois xentes que esgarabellaron no papel antes que a mí. Pois moi probablemente, penso que temos oco para, bueno, espazo o tempo para unha última pregunta e reflexións finais. Dinos, Blanca, non nos debemos esquecer dos nosos escritores que desenvolveron o seu traballo na emigración, pois tamén moi importantes, non, Armando? Decisivos, fundamentais. É verdade que, bueno, nesta panorámica así moi avó, diría, bueno, os clásicos dirían abuela pluma, con esa expresión castelán. Hoxe xa casi diríamos avó de dron, non de dron, do aparello, non? A vista de dron, diríamos hoxe. Da historia da literatura galega non puiden pararme en todos os momentos, ou espazos, ou xentes, non? Pero é decisivo moito do que hoxe somos identitariamente, ven da nosa Galicia, da diáspora, da nosa Galicia da emigración. Por exemplo, das xentes que estiveron en América, pero tamén en Europa, en Centro Europa, e no territorio peninsular que non é, digamos, a bella Galaequia, non? Non se entende a Galicia de hoxe, nin a Galicia histórica, sen todo o que fixeron a xentes, pois, de toda Centro Hispanoamérica, de toda a zona pois, do Reino Unido, de Francia, de Suiza, a que emigrou moita xente de noso, por suposto os emigrantes dentro do territorio estatal, a Cataluña, ao País Vasco, ao sur, a Andalucía, a Madrid, evidentemente. E claro, só poñamos un exemplo, non? O himno, a bandeira, o himno, a bandeira e o escudo de Galicia nacen en La Habana, na Habana. Ali estivo ademais a sociedade protectora pro Academia Galega. É dicir, a Real Academia Galega, os apoios, os primeiros pasos da Real Academia Galega tamén se deron na cidade de Habana. Buenos Aires foi, sigue sendo históricamente, pero no pasado aínda dun modo máis transparente, por moitas chamada a quinta provincia galega. Houve algún momento na historia en que en Galicia, en Buenos Aires, en Baires, se calcula que chegou a haber
máis ou menos de primeira ou de segunda xeración, ou, bueno, 600.000 galegos. Eso non o ten ninguna cidade de Galicia de hoxe, ni siquiera Vigo ou Coruña, que son as cidades máis populosas de Galicia, que teñen 300 ou 300 pico mil habitantes, máis ou menos, entre a cidade e o hinterland que rodea a cidade, non? Así que, como non vamos a ter presente iso? Naceu ali, como digo, toda a nosa simboloxía. E despois, incluso en períodos históricos dos que hoxe estivemos falando, o papel da emigración foi decisivo. Cando aquí acontece a Guerra Civil, en Galicia, no ano 39, 40, 41, 42, nos anos 40, que case era arriscar a vida escribir en galego, ben pouco se podía facer nese sentido, a nosa literatura sobreviviu precisamente polo labor dos emigrados. E aí están xentes, bueno, podríamos falar de Seoane, de Pita, de Lorenzo Varela, de Arturo Cuadrado, de tantos, de Florencio Gado Gurriarán, de tantas e tantos emigrados que mantiveron o facho galego da galeguidade, o facho egueito, perdón, da galeguidade, nesas terras da emigración. Así que sempre, e máis despois, grazas e máis grazas ás xentes da emigración, por suposto. Pois eu penso, Armando, que con este teu alegato final, se queres, podemos dar peche a esta segunda hora da clase. Sinto que non nos dea tempo a conversar máis tempo contigo, porque és unha persoa ben interesante, ademais moi acaída precisamente a esta celebración das letras galegas. Eu, dende aquí, quero agradecerche moitísimo a túa presenza nesta tarde de hoxe. Desfrutamos, penso que todos, todas, moito de que estiveras aquí a falar con nós. Fixéchesnos unha radiografía magnífica de toda a historia da literatura galega, aínda que, como el ben vos dicía, hai cousas que por tempo non se puideron tratar. Quero aproveitar para lembrarvos que Armando Requeixo é precisamente unha das persoas máis importantes na recompilación de textos sobre Luisa Villalta, autora homenaxeada nas letras deste 17 de maio, e como sempre vos facemos unha recomendación literaria, eu aproveito para facer precisamente unha recomendación do propio Armando Requeixo, que, se non me equivoco, Pensar é escuro é unha desas obras, ou esa obra na que faz unha recollida dos textos da autora que precisamente se homenaxea este ano. Penso que, ademais, tes o libro por aí, maravilloso, e ademais, se non me equivoco, da editora Galaxia, non? Sí, coedición, porque tamén aparece por aí o Centro Ramón Piñeiro, a Xunta de Galicia e a Editorial Galaxia. Así que eu non sei se nos queres facer ti mellor a recomendación, pero nos queres dar aí... Sí, nada, moi brevemente, eu o que fago é convidar a xentes a que lean a Luisa Villalta, que é unha autora que paga moito a pena, e foi narradora, foi dramaturga, foi traductora, foi ensaísta, pero sobre todo foi unha gran poeta galega. E aquí neste libro, pois, está recollida toda a poesía que publicou en vida, os 4 libros que publicou en vida, como pon aí, entre o ano 1991 e 2004, porque se nos marchou moi nova. Foi unha muller que morreu con só 46 anos. Pero no pouco tempo que estivo entre nós, fixo grandes cousas e deixou grande literatura. E eu, bueno, aproveitando que estamos no mes das letras e que agora xa está ás portas o 17 de maio, que é o Día das Letras Galegas dedicado a Luisa Villalta, pois convido a que as persoas que nos escoitan, se queren, pois pidan ou fagan, hoxe as mensaxerías fan maravillas, que poidan adquirir algún libro de Luisa Villalta, non ten por que ser este, pero se queren este, que é onde está a poesía toda a súa reunida, pois se cadra é unha boa excusa para ler a autora deste ano, a Luisa Villalta, a gran Luisa Villalta. Xusto, súmome a esa túa petición, recomendación, e recoméndovos moitísimo que a coñezades, podedela coñecer ademais a través desta magnífica obra de Armando, agora xa o coñecedes un pouquiño máis, así que con máis razón, non? E lembrádevos que tamén non tería sentido toda a produción de libros en galego, de literatura e demais, se non se consome, é dicir, temos que ser partícipes do consumo de libros, de literatura, de obras en galego para que poida seguir medrando, non?
Pola miña parte, nada máis, de novo darche as grazas, Armando, grazas a todas e a todos vos que estades aquí, espero que desfrutarades da tarde de hoxe e esperamos poder falar contigo en algunha outra ocasión ou seguiremos xa pista polo teu blog, polas redes sociais, polas obras que fas, que publicas, que editas, agardo que todo che vaya moi ben e que sigas facendo este magnífico labor moitos anos máis. Pois, pola miña banda, moitísimas gracias por convidarme. Noelia, foi un placer, auténtico placer conversar contigo. Grazas a todo o equipo de Galicia Aula Aberta e, por suposto, apertas a todas as persoas que nos escoitan e, como dirían as clásicas e os clásicos, saúde e terra. Exacto. Vémonos o martes. Moitas grazas. Es galego ou descendente de galegos? Pois teño algo que contarche. Coas bolsas BEME podes estudar un máster en universidades galegas con todos os gastos pagados. Matrícula, apartamento, comida, todo. Ademais, terás un acompañamento persoal para axudarche no que precises para vivir en Galicia. Eso sí, para conseguir a bolsa debes ter menos de 40 anos e residir no exterior. Fai a túa solicitude antes do 30 de abril e poderás recibir ata 12.500 euros para vivir unha experiencia inesquecible mentras construes o teu futuro.